A palabra é a palabra. Os mouros son seres gigantescos que viven baixo terra en Galiza. Os mouros viven debaixo dos castros e dos dólmenes, en grandes palacios, desde quen sabe cando. Os castros son fortificacións que están en altura, os dólmenes, antigas tumbas. Os mouros extraen ouro debaixo do chan e fabrican utensilios, colleres, pratos, peites. Os palacios dos mouros están cheos de tesouros. Nas súas casas todo é de ouro. Fai moito tempo a xente facía tratos cos mouros, pero había que ter tino co que se prometía. De feito, aquí está o que pasou unha vez. Nunha pequena aldea vivía un matrimonio moi pobre. Ademais, as choivas daquel ano estragáronlles a colleita e, por iso, non tiñan que comer. O home, que se chamaba Uxío, unha mañá díxolle a súa muller: «Non podemos seguir así, imos morrer de fame». Colleu o pouco diñeiro que tiñan na casa e dirixiuse á feira. No camiño atopouse cun mouro. «Onde vas?», preguntoulle o mouro. «A feira, a ver se podo mercar algo para comer». «E tes cartos?». «Ai, señor, diso teño moi pouco». «Facemos un trato?», díxolle o mouro. «Un trato? Vai ao mercado, merca as vacas máis fermosas que haxa e agárdame ali, xunto co vendedor. Eu pagarei as vacas, de acordo?». «Sí, señor». Así pois, Uxío foi ao mercado e fixo todo dito polo mouro. Mercou 2 vacas. Pronto chegou o mouro. Pagou as vacas e as repartiu entre os dous. «Esta para ti e esta para min». «Sí, señor». De camiño a casa, o mouro díxolle a Uxío: «Se cada mañá me deixas medio litro de leite xunto a este castro, pagareiche unha moeda de ouro». A Uxío acelerouselle o corazón. Tucutún, tucutún. «Pero non llo digas a ninguén, para que o trato perdure. Non o esquezas. A palabra é a palabra». Uxío fixo ademán de pechar a boca. De seguido contestoulle: «A palabra é a palabra». Uxío fixo o indicado polo mouro durante moito tempo e sempre atopaba a moeda de ouro no lugar que lle prometera. Acabouse a fame, pero a súa muller non estaba tranquila sen saber como conseguía os cartos o seu marido e preguntáballe unha e outra vez. O marido, ao final, tivo que decirlle a verdade: «Dame un mouro, pero non llo digas a ninguén». Demasiado tarde. A mañá seguinte, cando foi levarlle o leite ao mouro, Uxío atopou unha nota no lugar da moeda de ouro. «Falaches, perdiches». Uxío comprendeu de seguido o que decía a nota. Así lle explicou a súa muller. «Prometínlle que non llo contaría a ninguén. E ti contáchesmo a min». Uxío arrepentido, pero o mouro dixo claramente: «A palabra é a palabra». «Eu infrinxín a miña palabra
e perdino todo. A esposa suspirando: pobre de nós,